E bueno, chegamos ao presente. O presente. Ao presente. Oi, presente. Lucía sigue activa? Oi, mas... Máis activa que non? Oye, máis activa, máis ilusionada, máis eu e máis forte, porque ahora, non sei, eu creo que foron os... Bueno, non creo non, son os anos. Son os anos. Eu agora vexo me digo, jope, que gusto, porque algunhas veces cando me vía entrevistas e vía momentos de escenario, digo, ai Dios, un pouco me máis de garo, pero claro, dacho a experiencia, dacho os anos, e creo que estou no meu mellor momento. Eu creo que estou no meu mellor momento. Foi potente, Sí, é verdad. É así ou así. O prime de Lucía Pérez. O prime, total, é así. No, é que a mí iba a dicir a min, porque eu tiña aí así como un pouquiño de recelo aos 40, digo, espérate, que cando cumprí os 40... Pero no, ao contrario, viñeronme cheos de tantas cousas bonitas, de... Traballo. De tanto, sí, sí. Eu teño que dicir que os últimos traballos, que vamos falar os teus últimos traballos, gustou moito de tanto, non? A de tanto, xa gustou moito a xente. Ainda así, quixente moito, moito, moito máis que a min. Ainda así, quixente moito, tanto, tanto que non vi, que xa non eras o que coñecí. Bueno, que vivir esto, mola moitísimo. A canción gustou moito, funcionou moito. Concierto privado, te envía. Nos directos tamén funciona moi guai, nos meus concertos, unha canción moi... Sí, moi guai. Que moi guai, ten ese rollo rancher. Sí. Aparte o videoclip, que vin, Sí. gustou moito, moi ben ambientado, Gravámoslo aí no Grove, gravamos aí con no Grove, si nun centro encuestre que hai de cabalos e demais, a verdad quedou moi guai. Sí, Te parece a próxima en Paixón? En Pasión de Gavilanes. Que Haz ese hombre que me mira e me desnuda. Eu era fan de Pasión de Cal Gavilanes. era o teu favorito, Lucía? Ai, o Flota ou Morena, que son de morenos, así de... Ai, os nomes... O de Mena. Sí. Yo como la tegua. Sí, non sabían, pois ese era meu. Era ese. A miña era Gemena. A Jimena, tamén a protagonista, claro. Ai, sí. Último single? Último, xa, por que non? Bueno, último non. É o último que sacou. Eso. Non vai ser... No, The Last. Por que non? Por que non? Pois mire, se tamén vai polo aire das rancheras, así de mariachis, pero así con un punch moito máis forte, non? Porque metemos aí a prodo máis pop electrónico aí, e quedou unha canción super enérxica e super guai, e é un eslogan que porque eu creo que era necesario, non? E además o que dicía que estaba no mellor momento, tamén ven por esas por eses momentos que fun aprendendo pouco a pouco, pois eso, a dicir que non. Aprender a dicir que é moi difícil. É dicilo sin ningún tipo de culpa, sin ningún tipo de run e remordementos que están aí de tal. Digo, no, se dixen que no é porque eu estaba convencida en que era así, en que creo que é o mellor, e xa está. Pensar tamén que moitas veces dicir que no se abre portas. Porque a min pasou, moitas veces me costa dicir tal, e digo, pois mira, díxeno, ao final hasta me veu ben, non? Entón eu creo que tamén é un bon eslogan de vida, ter ese amor propio, non? Ao final tamén é que temos que mirar nos mesmos. Se escoitamos. Veña, e baixo ventanilla, veña. Isto é exclusivo, escoitar de Lucía Pérez con Lucía Pérez, sabes? O sea, é que isto é Get Ready a tope. A ver. Vamos a dar. Por volumen a todo. Foi. Hombre. A ver. Damos el volumen, a ver. Las cosas claras, estoy aquí de pie, no me para nada, no quiero hacerlo bien, no me da la gana, ya no soy la de allá, mira, soy la versión mejorada. Ahí está. Vengo sin trapos. Vamos a llamar para el volumen. Bien atentos que yo ya no estoy para perder tiempo. Ahora sí. ¿Por qué no? Ya no me callo que me digas no, que no, diga lo que me digas.
voy a seguir siendo yo para toda la vida. Porque no, ya no, me callo aunque me digan no, que no, Digan lo que me diga, voy a seguir siendo yo para toda la vida. que me tachen de loca, si eso es lo que me toca, a mí Eso no me importa. yo les tapo la boca y eso es lo que les toca, si no búsquense a otra. ¿Ahora qué? Y vengo Sin trapo ni cuento, anden bien atentos que yo ya no estoy para perder tiempo. Porque no, ya no, me callo aunque me digan no, que no, diga lo que me digan. Ahora bien, voy a seguir siendo yo para toda la vida. ¡Ostras! ¡Vea drop ahí, ¡Vaya dropazo! Porque no, ya no. Está mal, ¿verdad? ¿Verdad, chica? Bueno. ¿Verdad que nos ha subido? ¡Buah, tío! ¡Encantó drop ahí! ¡Dios! A muerte. Muy bien, Me gustó. Qué guay, pues nada. Muy bien, muy contenta con esta canción. Muy Hostia, muy buen resultado. Sí. Además ahora en YouTube le va ahí, no sé, cuántas visualizaciones, todos ahí por Spot y por todo, así que es lo que queremos. Arrancó fuerte. Arrancó muy bien, arrancó muy guay, muy bien. Así que, no, ya esta canción también é típica que de directo vai funcionar súper. No, sí, aparte Súper guay. Con esto podes roer o escenario Sí. perfectamente, Que só que ao final tamén do que vivimos son dos concertos, eso é así. Entonces precisamente estamos preparando xa a xira de verán, e esta canción tamén estaba pensada tamén para o directo, non? Para ese momento final que Así a ti tamén xogo no escenario. Claro, total.